As 8 confrarías de Viveiro fan posible que a súa Semana Santa, declarada de interese turístico internacional, conserve a súa esencia. Encárganse de organizar uns 40 pasos repartidos nunha quincena de procesións principais. As máis antigas datan da Idade Media, como a venerable Orde Terceira, con máis de 700 anos de antigüidade, ou a Confraría do Santísimo Rosario. Tocante ao resto de irmandades, a maioría foron creadas a mediados do século XX e a máis recente, a Confraría da Misericordia, só conta cun par de décadas de historia. Procesionamos por primeira vez no 2007, imitados pola Cofradía do Prendemento, que nos incorporábamos na Praza Maior e facíamos parte do recorrido con eles. A partir do 2011 xa temos a nosa propia procesión con dúas imaxes, o Eceomo do século XVII e a Virxen da Clemencia, que é xa do século XX. Unha das irmandades, a das 7 palabras, está de aniversario. Esta Semana Santa fai 75 anos e para celebralo, a súa directiva decidiu recuperar o sermón que lle dá nome a esta confraría. O Venres Santo 12:30 da mañá, como viña sendo habitual hasta os anos 60. Despois dos anos 60 celebrouse sempre na Iglesia de San Francisco. Entón este ano creemos que para conmemorar o noso 75 aniversario, pois o seu era sacalo á calle, sacalo á rúa e facelo na praza. Especialmente singular é a Irmandade da Santa Cruz, formada por un milleiro de mulleres. Fundada nos anos 50, dende 2003, as súas integrantes participan como portadoras en diversas procesións da Semana Santa Viveira. Ainda que a cofradía e a procesión era de mulleres, sin embargo, as santas levaban nas homes. Nese momento do 50 aniversario, creamos que toda a cofradía se valese de mulleres, para portar os achós, para portar o estandarte, para levar as andas. Eu creo que iso foi milagroso, positivo e bon, porque non nos tiñan moita en conta, porque pensaban que íbamos ser charlatanas, e hoxe admíranos moitos dos que pensaban que non íbamos dar a talla. Para ser confrade é preciso aboar unha cota anual de entre 15 e 20 euros. Así é todo, agás as dúas confrarías máis antigas, as irmandades están abertas a todo o mundo que queira participar nos seus pasos, incluso a persoas non crentes ou mesmo doutros credos. O único que piden é respeto a hora de tomar parte nos actos. Aquí están as portas abertas, somos cristianos, o que temos que fazer é abrir portas, non cerrar portas. Entón, toda a xente que veña con toda a boa voluntad, toda a boa fe, as nosas mulleres que están, falo das mulleres porque son as que suelen estar vestindo, non lle piden identificación, nin creencia religiosa, nin nada. Quere participar, temos os hábitos das cofradías, vistes a esa persona e ve a Semana Santa desde dentro, que é outro concepto diferente. Temos que ter en conta que unha cofradía non está só para o momento da Semana Santa, para esa Semana Maior, senón que ten que traballar todo o ano. Nós traballamos todo o ano, cada un na súa cofradía e conxuntamente na xunta de cofradías. E todo o ano estamos preparando proxectos, melloras, patrimonio a recuperar, etcétera, etcétera. Entre as 8 confrarías de Viveiro suman unha lista de espera dunhas 800 persoas. Algunhas proceden incluso do outro extremo da península, o que dá idea da paixón que esperta a Semana Santa da meirande Vila da Mariña.